Boiro actualiza a relación de postos de traballo logo de 20 anos. A mellora inclúese en diversos aspectos, dende o salarial ata a adaptación do organigrama e as funcións á actualidade. O Pleno tratará a aprobación inicial deste documento no que colaboran os propios traballadores. O Goberno local de Boiro avanza nos seus proxectos para esta legislatura e vende anunciar a actualización da relación de postos de traballo que afecta a máis de 200 empregados municipais. A súa aprobación inicial debaterase no pleno da corporación que se celebrará mañá mércores e sobre este documento afondou a concelleira de Persoal, María Outeiral, quen definiu o proceso de traballo arduo. É un paso moi importante porque dende hai 20 anos non había ningún cambio económico como que se propón en este momento, pero tamén é significativo a proposta de fichas de cada posto de traballo que se mirou exhaustivamente porque durante 20 anos, como todos entenderemos, a maneira de traballar o mundo mudou moito e había funcións obsoletas ou que xa traballos que non se chegaban a realizar e que eso nunca se foi modificando. Outeiral apunta que se trata dunha proposta exhaustiva na que se inclúen diversas actualizacións, como a dos salarios dos traballadores municipais, incremento que supón máis d'1 millón de euros no seu conxunto. Traballo foi gracias ás reunións mantidas cos traballadores, reunínme directamente con cada departamento deste Concello para escoitar as súas demandas, para escoitar como se traballaba de primeira man para que esas fichas nas que se reflexa a súa actividade diaria quedara ben reflexada ou da mellor maneira posible. E gracias a esas reunións se mellorou o documento que había, tanto económica como nas funcións que habíamos feito hasta ese momento. Por eso digo que este traballo é un traballo de moitas persoas, incluso os traballadores, puxeron o seu graniño para chegar ao documento, este documento que temos. Pola súa banda, o alcalde boirense, José Ramón Romero, apunta que con esta actualización tamén se inclúen as últimas normativas aprobadas. Mira o número de efectivos, o organigrama, os requisitos das funcións, e se as retribucións son adecuadas a esas funcións que fai cada un dos traballadores. Como consecuencia desta nova RPT, hai unha evolución normativa e o que se vai traducir nun incremento de funcións por parte do persoal, tamén a necesidade de novas competencias que teñen que adaptarse aos novos traballadores e todo iso vai facer énfasis na mellora da atención cidadá como non podía ser doutra maneira. Recorda que era necesario adaptalo todo á nova realidade, proceso exhaustivo e participativo que foi respaldado polo propio persoal e que contou coa colaboración dunha empresa externa. E depois dunhas intensas negociacións e reunións de traballo do equipo do goberno cos representantes dos traballadores, chegamos a un acorde. Concretamente, se celebraron 7 mesas xerais de negociación. Ao final de toda esta relación de postos de traballo foi elevada a votación da Asamblea por parte xeral, tanto do personal funcionario como laboral, e que contou cun apoio do 77,88, que dicir preto do 80% dos votos emitidos. Isto é unha evidencia de aceptación da proposta formulada. Proposta que se debate no pleno da corporación que se celebra mañá. Romero apunta que esta actualización representa un incremento nas arcas municipais e agarda que redunde nun mellor servizo á cidadanía.